Que tal, saúdos? Moi boas noites. Arrancamos semana e facémolo co Contrastes Catoira. Seguimos percorrendo a xeografía da nosa contorna cos debates electorais que lle ofrece esta casa, Canal Rías Baixas. Hoxe celebramos o cuarto dos 34 debates por concellos que imos organizar e que imos emitir ao longo das vindeiras semanas. Poden participar, amosar a súa opinión, facer a súa achega a través do Twitter empregando o cancelo Contrastes Catoira. Estaremos encantados de recibir as súas opinións ou as súas críticas sobre o que aquí aconteza neste plató de televisión, como sempre instalado no Auditorio Municipal do Concello de Ribadumia. Esta noite imos escoitar os candidatos do PSDG, do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular. Imos escoitalos e tamén atender as propostas que nos queren transmitir para mellorar o Concello de Catoira. Se lles parece, paso xa a presentalos e a saudalos. Alberto García, candidato do PSDG-PSOE, moi boas noites. Boa noite. Xan Castaño, candidato do Bloque Nacionalista Galego, moi boas noites. Boa noite. E por último, Iván Caamaño, candidato do Partido Popular, moi boas noites. E benvidos os tres. Bueno, pois unha vez feitas estas presentacións, imos coñecer máis datos do Concello de Catoira. O Concello de Catoira, situado na comarca de Caldas, ten unha superficie de case 30 km². O municipio está formado por 4 parroquias. Segundo os últimos datos do Instituto Nacional de Estatística, na localidade viven 3.349 persoas. A cifra é lixeiramente menor á de 2015, cando se superaban os 3.400 veciños. Na cita electoral do vindeiro 26 de maio, os catoirenses están chamados a elixir 11 concelleiros, os mesmos que na actualidade. Nas pasadas eleccións municipais, no 2015, o PSDG volveuse a forza máis votada. Os socialistas acadaron 7 representantes. Como segunda forza, o Bloque Nacionalista Galego. A fronte fíxose con 3 actas. O PP, pola súa banda, conseguiu un único edil. Deste xeito, os socialistas revalidaron a súa maioría absoluta con Alberto García ostentando de novo o bastón de mando. O rexedor leva no cargo dende o ano 1989. Por número de votos, os socialistas foron apoiados por 1.205 veciños. O BNG contabilizou 506 papeletas e o PP, por último, sumou 291 sufraxios. En canto á participación, no 2015 superou o 74%. A recta final do actual mandato estivo marcado pola traxedia nas filas do PSDG. A familia socialista perdeu 2 edís, Carlos Castaño e Eduardo Touriño, en senllos accidentes. Pois feita a presentación do Concello convidado esta noite do Concello de Catoira, é o momento de que os tres aspirantes a facerse coa alcaldía da localidade se dirixan a vostedes, a audiencia de Canal Rías Baixas e, en especial, aos veciños e veciñas de Catoira. Vai arrancar esta primeira rolda de intervencións o candidato da forza máis votada, neste caso o candidato do PSDG-PSOE. Por diante ten un minuto, aquela é a súa cámara, para dirixirse aos seus veciños. Bueno, en primeiro lugar, boas noites ás catoireses e catoireses. Dicirlle que o 26 de maio pois, hai unha festa da democracia, despois de 4 anos tamén, ca afluencia que hubo naquel momento ás urnas en Catoira, como é sempre repetitivo, posto que a ciudadanía de Catoira pois sempre responde á democracia e sigue sempre nun alto porcentaxe as votacións de calqueras eleccións, agradecerlle aquela participación e pedirlle outra vez que volva a concurrir da forma que o fixo hai 4 anos e que sabe que durante estes 4 anos, cando concurreu ás votacións, o grupo de goberno respondeu en toda a súa plenitud ao programa electoral que presentou naquel momento, que está cumplido o 85%. Grazas, señor García. Rematou xa este primeiro minuto, teremos tempo máis adiante tamén de escoitalo. Minuto inicial tamén para o candidato do Bloque Nacionalista Galego, Xan Castaño. Cando queira, aquele é a súa cámara. Ben, boa noite. Sabemos que che importa Catoira, por iso estamos preparados para gobernar se contamos co teu apoio. Case 40 anos ininterrompidos do PSOE en Catoira levaron ao Concello a unha situación económica preocupante, case ruinosa. Somos o segundo Concello con máis débeda por habitante de Galiza, con case 5 millóns de euros de débeda e nos últimos 6 anos tivemos que dedicarlle máis de 2 millóns de euros ao pago de intereses. Por este motivo apenas se dedican
ni un euro a levar os servizos municipais básicos ás vivendas que non o teñen ou a crear iniciativas para crear emprego para a mocidade que se ve obrigado a emigrar. Ao tempo entérranse cartos en edificios innecesarios que despois non teñen uso e por riba moitos deles están destruídos antes de ser inaugurados. Exemplo, Pedras Miúdas ou o Centro de Interpretación das Torres. Tantos anos no goberno municipal levaron este alcalde a confundir o público co privado, a crear postos de traballo só por os seus. Castaño, rematou o seu primeiro minuto inicial, tamén escoitaremos despois máis argumentos por parte do Bloque Nacionalista Galego. Remata esta primeira rolda inicial o candidato do Partido Popular, Iván Caamaño, ten por diante un minuto, aquele a súa cámara para dirixirse aos seus veciños. Gracias a todos por convidarnos, gracias aos veciños por darme a oportunidade a min de poder estar aquí. Un rapaz de 22 anos non suelen ter estas oportunidades, a menos nun concello como a Catoira. Entonces hai que agradecer que me desen esa oportunidade. A verdade é que eu estou aquí para defender aos veciños e para quitarlle ese medo que teñen día tras día, ese medo que teñen cando veñen as eleccións, porque parece que están mirando detrás dunha porta como os candidatos se pegan, e aquí non hai que pegar, aquí hai que ser amigos e hai que mirar por Catoira, que é o principal polo que estamos aquí. Entonces eu non quero peleas, eu quero mirar por Catoira, quero propoñer para Catoira, porque Catoira necesita propostas novas. Para iso, nós non queremos mal gasto, queremos un bo gasto onde se invirte en cousas necesarias para o Concello, non queremos museos, non queremos cousas que non se necesitan verdadeiramente. Queremos o alcantarillado, queremos unha boa xestión do Ayuntamiento e queremos catoirenses que sexan iguales para todos, non de primeira e de segunda. Queremos igualdade. E por iso, o noso lema de campaña é que Catoira somos todos. Grazas, señor Caamaño. Completou tamén o seu tempo. Feita xa esta primeira rolda de intervención, saudado xa aos veciños e veciñas da nosa localidade convidada esta noite. Imos arrancar, se lle parece, co primeiro bloque temático de contidos que temos para desenvolver nos vindeiros minutos. Imos falar de infraestructuras, de urbanismo e tamén de dotacións de servizos públicos. Ten a palabra desta volta o candidato do Bloque Nacionalista Galego, Xan Castaño. Ten por diante 2 minutos e eu pregúntolle que infraestructuras ou que servizos precisa na actualidade o Concello de Catoira. Ben, a verdade é que nós o que temos que plantear en primeira instancia é que o obxectivo do BNG é dar resposta ás necesidades e aos anelos do pobo de Catoira. Se neste momento nos preguntáramos que lle importa ás veciñas e aos veciños de Catoira, se esas grandes construcións, esos grandes edificios que ao final non se utilizan e que, como decía antes, están abandonados, ou crear, elevar, construir beirarrúas, seguramente a resposta sería beirarrúas. E nós decimos isto porque cando eu baixo, por exemplo, para traballar, algunhas veces vexo a un señor que vai en cadeira de rodas e que o leva unha muller polo medio da estrada, verdade? Co perigo que iso supón. Se queremos que as nenas e os nenos poidan ir a actividades o día de mañán sin utilizar, é dicir, con seguridade, e sen ter que utilizar o coche para desplazarse, temos que ofrecerlle estes servizos, non? E é curioso que en Dimo, por exemplo, había un proxecto de máis de 900.000 euros para a construción de beirarrúas con aparcadoiros, con redutores de velocidade, e que ese proxecto que tiña preparado a Deputación por a incompetencia deste equipo de goberno, que non foi capaz de poñer a disposición da Deputación os terreos necesarios, pois quedouse nun proxecto de apenas 80.000 euros. Polo tanto, sin beirarrúas que tanto necesitamos. Isto sería a primeira proposta que nós faríamos e que nós sí nos comprometemos a facelo con un plan plurianual. Teremos ocasión de seguir falando despois, porque agora é a quenda do Partido Popular. Cando queira. Bueno, continuando co que dicía Xan, pois a min gustaríame dar datos e enseñar algunha que outra imaxe. Como, por exemplo, este edificio que temos na Lagoa das Pedras Miúdas que costou 300.000 euros. Cousas como esta, abandonadas, destrozadas, que utilizan os vándalos para facer vandalismo. Esas son as que hai que evitar, porque o problema aquí está na xestión. A xestión é o problema.
este goberno non sabe xestionar, entonces cartos que se necesitan para cousas prioritarias utilícense para outras que non son prioritarias. Así dimo, por exemplo, non ten beirarrúas, pero si temos un museo que nestes momentos non necesita Catoira, ou un edificio abandonado, onde, por exemplo, houve un proxecto onde unha persona quería utilizalo para montar un negocio e non dixoselle que non. Entón, pois, nós queremos que empresas veñan a abrir e que establecimentos como este que están abandonados, pois, que se lle den un uso, que se utilicen. Continuando con infraestructuras, a min gustaríame saber, pois, que teñen pensado facer o Partido Socialista, e máis o Bloque Nacionalista, co Concello Vello, e máis que a Biblioteca Vella, porque, bueno, nós temos propostas como, por exemplo, ceder locales para asociacións, comisións de festas, o Ateneo, locales para a banda de música, como xa está en algúns, bueno, certas circunstancias, cursos, continuar cos cursos como de informática, facer cousas como unha ludoteca, por exemplo, que estaría moi ben, ou incluso un baile para maiores, como se fai pois na Azucareira, en Portas, por exemplo, sería pois unha boa medida para os nosos maiores para poder darlle algún disfrute, porque, bueno, se estamos aquí gracias a eles, entonces vamos a dar algo, non? Que neste Concello para eles pouco hai, e para a xuventude xa non digamos. Entonces, despois tamén, permitideme, bueno, que presumamos un pouco, porque gracias á xestión do Partido Popular nestes 3 meses conseguimos arreglar o centro médico, que, bueno, levábamos tempo sin conseguir arreglar, e ademais, bueno, conseguimos que agora veñan médicos, que levábamos dende o 2008 pedíndose médicos, entonces, bueno, pois agora están aquí. E ademais, para máis aínda, o presidente da Xunta en Caldas, pois prometeu que se iba a mirar polo centro médico e que se iba a intentar mellorar o máximo posible, incluso se é necesario, pois intentar facer outro. Grazas, señor Camaño, completou xa o seu tempo e a quenda de palabra para o candidato do PSDG-PSOE, Alberto Varela, cando queira. Eu penso que non sei se tirían unha reunión o tanto o representante do BNG como o do PP antes de vir aquí, porque parece que coinciden no seu a oposición ao alcalde, non? En primeiro lugar, dicirlle ao do PP que o centro médico, se non funciona, é por o do PP. Porque, estou eu no uso da palabra e eu non interrumpín a vostede. Continúe, candidato. Me comprende? Por lo tanto, escoite, e despois, se quere dicir algo, o moderador lle dirá o que ten, se ten a palabra ou non. Por lo tanto, ustedes, o PP, ten a obligación de ter o centro de salud en marcha, con médicos, con ATS, con un pediatra, cousa que leva anos sin funcionar por culpa do Partido Popular. Por lo tanto, non veña usted a dicirlle ao alcalde de Catoira que é o responsable dese tema. Os responsables son o Partido Popular, pero aparte vostede conseguiu 2.500 euros para arreglar poñer 4 tellas no centro médico. Non conseguiu. Polo tanto, non veña aquí a presumir de nada, porque usted é un averedizo. Usted chegou a Catoira hai 2 meses, e o Partido Popular tuvo 4 anos sin vir aos plenos do Ayuntamiento, non se preocupou dos catoireses, me comprende? Por lo tanto, usted, como representante do PP, non pode vir a presumir aquí ante os catoireses de haberse preocupado dos catoirenses. O PP en Catoira non se preocupou absolutamente de nada. Con referencia ao BNG... Quedan llenadas, está a piques de rematar o seu tempo. Bueno, pois vou dicir ao BNG que todo o que dice da deuda é falso. É falso. Non son 5 millóns de euros, pero aparte é que tergiversa a cantidade que pagan os non que pagan, porque o que lle podía repercutir... Se lle parece, deixámolo aquí para repartir os tempos en igualdade, haberá máis oportunidade máis adiante de contestar, e tamén o Bloque Nacionalista Galego, que, por certo, é que envolve ter o uso da palabra. Insisto, seguimos a falar de infraestructuras, e aproveito para indicarlles que, ainda que este é un debate moderado e que conta con tempos marcados, sí que é certo que non é un exame matemático, e que os tempos tamén poden variar en función da necesidade, e que vostedes, se respectan os seus contrincantes, se poden interrumpir para achegar as súas diferentes posturas, sempre cando se respecten, iso sí, as quendas de palabra. Adiante. Ben, eu na referencia que facía Alberto, que eu espero que sexa o trato correcto, no apartado da débeda, no seu momento demostraremos os datos adecuados. Pero eu, seguindo neste tema, nos decimos que nós sí faremos as beirarrúas porque nós
xuntaremos ás veciñas e veciños, seríamos capaces de convencelos da necesidade, porque sería bo para todos e para todos o das beirarrúas, e por eso decía do plan plurianual, non? Pero hai máis, non? Nós outro aspecto que nos importa moito é rematar o plan de servizos municipais básicos, como a rede de sumidoiros e a auga. Vamos a ver, se nós miramos aquí, que estes son fontes do Ministerio de Facenda, vemos que se no apartado de benestar comunitario, que incluiría todo este servizos de auga municipal, sumidoiros, etc., vemos como o capítulo de gastos apenas reducironse de 650.000 no 2014 a pouco máis de 300.000. Ben, entón isto para nós é un obxectivo prioritario, porque é certo que tamén con isto o que se evitaría é que haxa vertidos aos regatos que despois contaminan os ríos e afectan. E por último, nós, é certo que o alcalde dixo nun momento que o que non tiña neste momento, nun pleno, en rede de sumidoiros era porque non quería. Eu non sei se o dixo con esa intención ou se lle escapou, pero é certo que hoxe as persoas queren estes servizos. E, por último, nós sí que imos facer unha recuperación, e iso sí que nos comprometemos a recuperar a xestión directa e pública do alumeado. Creo que o alumeado non funciona mellor desta maneira que cando era público, hai averías constantes que non se poden permitir, e que por riba nós xa lle pedimos ao alcalde que lle dixera á empresa que o leva que tiña que deducir os cartos polo mal servizo. Imos escoitar o candidato do Partido Popular. Adiante. Bueno, primeiro voulle contestar o que me dixo e despois vou continuar co tema de infraestructuras, porque eu vim para aquí con 3 anos, é certo que non nací en Catoira, vim con 3 anos, estudei aquí, fixen a comunión aquí, practiquei deporte aquí, e a verdade é que síntome de Catoira tanto como vostede, fixese ben. E máis, teño que dicir unha cousa, estas actitudes son as que nós queremos evitar, esas actitudes onde vostede, o alcalde, di quen é e quen non é de Catoira. Iso é moi perigoso para os veciños. Continuando con infraestructuras, este é un recorte dun xornal onde se mostra como o falso techo do Concello Novo pois veu abaixo. Entonces, bueno, eu agora voulle enseñar tamén á xente onde está ese falso techo. Aquí tedes este falso techo, que, bueno, isto é un delito contra a saúde pública. O que pasa é que alguén, bueno, ainda non o denunciou, pero, bueno, para que vexa como está a situación no Concello de Catoira é o que se fai. Logo tamén podemos continuar con infraestructuras, co campo de fútbol. Por que non falamos do campo de fútbol, das estruturas do campo de fútbol? Mire, estes son uns baños no campo de fútbol. Gostaríame ver como o alcalde se ducha aquí, igual que 150 rapaces teñen que facer. Entón, había que velo. Entonces, nós o que queremos é, mediante o plan Concellos que vostede utilizou para facer un museo, pois queremos un campo novo para os rapaces, por exemplo, porque queremos que é necesario, mentres que un museo non o é, non o é. Entonces, hai que aproveitar eses cartos. Fíxese que continuamos co tema do campo, mira, non sei, para xogar ao fútbol nestas condicións, pois, bueno, creo que lle quita un pouco de ilusión aos nenos, porque, repito, para a xuventude e para os nenos neste Concello non hai nada, non temos nada. Aquí o ten, para que o vexa ben. Bueno, entonces, nós continuamos cas nosas propostas. Queremos falar tamén, por exemplo, de que queremos darlle un uso a ese Concello Novo, do cal que é o teito, bueno, para cursos, como cursos de verán da universidade. Por que non se fan cursos de verán? En moitos concellos fanse das universidades, por exemplo, e aquí non. Cursos como para o tema do CEMUMA. Por que non melloramos o CEMUMA? Por que non? Por que non se invierte nas persoas maiores? Por que non se pide un centro de día para Catoira, por exemplo? Por que a xente ten que ir a Valga? Por que sempre temos que recurrir aos concellos do lado para poder sair do noso concello? Pois ata aquí escoitamos o candidato do PSDG. Adiante, cando queira. Bueno, eu, en fin, este home que dice que viña a Catoira, pois por algo vería a Catoira, cruzaba a ponte para vir e usar os servicios que hai en Catoira. Está falando de servicios que xa existen, as escolas municipales de fútbol, a escola municipal de Piragüismo, a escola municipal de música. El acudeu a Catoira porque no seu pueblo non había servicios que tal. Veu ao Piragüismo a Catoira, veu ao colexio a Catoira, veu a practicar deporte a Catoira. Polo tanto, efectivamente, este home que o mandaron de Santiago, que militaba no partido de Xuventudes Socialistas do PP en Santiago, populares en Santiago, e que é de Rianxo,
quixo presentarse en Santiago, na lista de Santiago, e quixo presentarse na lista de Rianxo. E ao final mándano a Catoira. O sea, os de Catoira, o pueblo de Catoira, merece outra candidatura en Catoira, non solamente de xente foránea, xente extraña, que non vive a vida local. Entonces, pois eu pouco máis podo dicir do candidato do Partido Popular. Bueno, lembrolle que estábamos falando de infraestructuras, se quere continuar, ainda lle queda medio minuto por diante, se non, pois, pasamos ao seguinte candidato, verá, sen dúbida, máis oportunidade despois de escoitalo. Xa que falamos de infraestructuras, non sei tamén se podemos introducir a cuestión do urbanismo ou das cuestións que poidan afectar a todo o que ten que ver con esta materia, e a quenda do candidato do Bloque Nacionalista Galego. Ben, eu creo que, por exemplo, o Pexón leva tempo sin ir adiante. É certo que é un problema complicado e complexo, pero que teria que ter un impulso suficiente. Aínda así, nós temos medidas, é dicir, nós queremos unha Catoira atractiva. Pero unha Catoira atractiva é coidada. Entón, nós queremos establecer medidas para restaurar, na zona, sobre todo, urbana. Hai edificios que están en ruínas e que deberíamos ser capaces de falar coas veciñas ou cos propietarios e incentivar que eses edificios se adecúen e fagan un entorno axeitado. Nós temos un proxecto tamén, elevamos, para recuperar o que son as corredoiras. É dicir, as corredoiras eran antes digamos, cos camiños por onde se, aparte de transitar os carros coas vacas, que eu me acordo, tamén servían para comunicarse as persoas. Nesas corredoiras hai estrada, hai historias da cidadanía, do pobo de Catoira. Entón, aquelas estradas que aínda, aquelas corredoiras que aínda teñen esa estrutura, pois dedicarlle un espazo, recuperalas e recuperar historias relacionadas con esas corredoiras. Queremos recuperar o patrimonio e, sobre todo, os espazos públicos. É certo que, por exemplo, as sendas están totalmente abandonadas. É hoxe unha actividade que demanda moitas persoas, a de camiñar, e que para Catoira servirían como un atractivo. Pero hai que telas limpas todo o ano. É certo que non vale con telas limpas pois un determinado momento no ano, porque veñen as eleccións. É necesario telas sempre, telas ben coidadas e, sobre todo, ofertalas para que, con isto das redes sociais, que poidamos ter un atractivo. Escoitamos o candidato do Partido Popular, cando queira. Vamos a continuar falando de infraestructuras mellor, porque... Entón, continuando con este tema, o tema de limpeza no Concello, a verdade é que é unha vergonza como está, e no tema de paseos e de camiños, pois, botando unha ollada aos paseos todos, pois vemos o mal estado, porque, claro, falta cuidado, falta mantenimiento, porque non temos mantenimiento, temos persoas que traballan, pero non que manteñen, entonces non nos podemos dedicar a construir sin antes manter o que temos feito. Eso é moi importante. Entón, paseos como que van todo polo largo do río, os paseos que van para as torres, todo isto, está sin coidar. En cambio, cando nos vamos a outros concellos de fora, vemos xente de Catoira, encontrámonos con xente de Catoira, pero aquí en Catoira non nos encontramos con ninguén de fora, porque ninguén ven a Catoira. Esa é a realidade, esa é a verdade. Entón, necesitamos que a xente veña a Catoira, para iso hai que facer algo que Catoira sexa atractivo. É certo que, este home intenta facelo con museos, pero non é a clave facelo con museos. Eses cartos dos museos, esas obras tan increíbles e faraónicas, hai que dedicar a facer proxectos importantes, como as aceras de Dimo, por exemplo, ou as aceras en Abalo, ou en Catoira de Arriba, onde, por certo, pois, é moi sinxelo facelas, xa que todo o mundo retranqueou e non hai ningún problema. Non sei porque ninguén pensa en facelas ali. Pero con partidas de cartos moito menores, pódese facer cousas para que estes paseos, dándolle mantenimiento, poñendo, por exemplo, merendeiros nas torres, fontes de auga potable, facer cousas para que sexa máis fácil poder acercarse e para que xente de fora veña ao noso concello e non que nos marche todo o mundo, porque logo enseñaremos un gráfico da población e a verdade é que todo o mundo marche de Catoira. Esa é a realidade. Moi ben, pois, cando queira. Estrambólico escoitar a este señor do PP, despois o do Bloque xa lle contestarei, porque parece que están de acordo cas aceras de Dimo, pero xa o pondrei claro. Pero vou dicir de que quere convertir un monumento nacional
como son as Torres do Oeste, nun merendero. Vaya cabeciña. Vaya cabeciña ten vos. Pero se vostede deixa entrar hasta os coches, home. Que me está contando? Pero usted... O que hai que poñer a xente a disfrutar do que temos. Usted ten algo na cabeza. Usted ten algo na cabeza, convertir o monumento histórico nacional máis importante da época medieval en Galicia, convertilo nun merendero. Vamos, é que eso vaya usted a esos compañeiros que ten en patrimonio na Xunta de Galicia e dígalle a súa proposta. E usted parece que non anda máis contento que no medio da basura. Hombre, poñase, quite algunha fotografía donde está ben, usted está falando de paseo. Dígalle a ustedes, porque o Ayuntamiento non pode intervenir aí. Dígalle usted aos de patrimonio que o goberna a Xunta de Galicia. Dígalle usted que vaya ali, porque se usted quere pasar por o Concello, enseño os papeles onde lle digo e lle pido permiso para cortar eso e non mo dan. Entonces, dígalle aos seus compañeiros, mire, como a mí non se me escoite. No, está na súa quenda de palabra. Bueno, isto non é o quenda da palabra, pero eu non he interrumpido aquí a nadie. Non, continúe, aquí hai dúas persoas que me están levando a oposición, eu quero que se me escoite. E se está escoitando, e a súa quenda de palabra continúe. Por lo tanto, ao Bloque Nacionalista Galego dicirlle que el ten moita responsabilidade nas aceras de Dimo, aunque se esconda e lle bote a culpa ao equipo do goberno. Esas aceras, efectivamente, van a 700 e pico mil euros, estánse facendo por fases porque a Diputación, diríamos, a Diputación, na responsabilidade que ten o Bloque Nacionalista Galego no goberno da Diputación, é o que quere facelas por fases. E a Diputación e o representante diputado do BNG na Diputación, que é de mobilidade, ten ali todas as autorizacións dos veciños para facer as aceras. Pois, lle parece, damoslle un último minuto brevemente ao BNG e rematamos xa brevemente un minuto a cada un e imos á publicidade. Adiante o bloque. Eu espero que non se entenda isto como ningún insulto, nin nada polo estilo, pero é certo que non se pódese intentar enganar a algúns todo o tempo. O enganar a todos algún tempo, pero a todos todo o tempo, iso é imposible, dicía un presidente norteamericano. Ben, nós sabemos que o proxecto das Beiras Rúas estaba preparado, e iba a máis de 800.000 euros. Ben, o seu compromiso era achegar os terreos. Papeles. Exactamente. Ben, cando vostede tivo unha reunión coa Deputación, ou na Deputación, cos responsables, vostede non foi, non lle entregou, bueno, por o motivo que sexa. Mire como usted sabe de como está. Exactamente, entón, que pasou? Que usted que ten que defender aos veciños de Catoira, igual que eu. Nós, efectivamente, nós estiveramos... Ordenimo máis. A mí, por exemplo, non me molesta, e eu entendo que vostede me interrumpa, non llevou a... Vai ter que ir rematando porque xa está completando o minuto. Nós o que queremos é facer propostas e alternativas, non? E unha delas é a restauración tamén de núcleos. Nós temos proxetado que hai núcleos que aínda teñen unha estrutura que poderíamos recuperalos como núcleos tradicionais e que axudaríamos aos propietarios desas casas que manteñen unha estrutura. Imos escoitar ao candidato do Partido Popular, un minuto, e despois escoitamos ao candidato do PSOE. Bueno, a verdade é que é gracioso como hai uns anos a culpa era da Diputación porque era do Partido Popular, agora que a Diputación é do Partido Socialista, pois entonces, claro, as aceras siguen faltando, pero antes a culpa era dos populares. Entonces, agora, como vai isto? En 4 anos non se fixaron aínda, porque non as vemos feitas, os veciños siguen camiñando polas cunetas, entonces, pois, de quen é a culpa, entonces? Que nos explique de quen é a culpa, porque se antes era do Partido Popular e agora non está o Partido Popular, non entendemos. Pero, bueno, vamos a seguir con propostas, e vamos a falar, por exemplo, agora, das pistas de tenis en Santa Baia, porque, bueno, eu convidaría ao Concello a alguén do Partido Socialista que veña a xogar ali un partido de tenis, que eu teño ido moito, ainda que o alcalde diga que non son de Catoira, pero este é o estado no que están, entonces, bueno, igual era momento de rehabilitalas e de facer algo con elas, para que a xente poida disfrutar, porque o deporte tamén en Catoira, despois falaremos do clube de piragüismo, o deporte como está en Catoira, a verdade é que é, bueno, unha pena. Tamén me gustaría falar, por último, das carreteras, porque fotos como esta, remato agora, fotos como esta, bueno, pois son bastante chamativas, o estado no que están as carreteras,
sobre todo donde se encontra unha das maiores empresas que temos no Concello, ese é o acceso. Gracias, pero botarlle a culpa Camaño. á empresa. Imos coitar o último minuto do candidato do Partido Socialista. Desa fotografía, que ele é moi aficionado a quitar fotografías, incluso parece que anda perseguindo por aí a xente cando están facendo os seus traballos, como hoxe a mañán, que cambiamos un letreiro e andaba quitando fotografías. Parece que isto da fotografía é unha cousa, unha afición que ao mellor se lle daría moi ben como profesión. Pero esa fotografía que vostede dice é precisamente nunha empresa por onde non pode entrar os camións para esa empresa. A empresa ten un acceso por a carretera que vai á Diputación. E pense vostede que ese burato fixo esa empresa e non pode entrar por aí, me comprende? Non pode entrar por unha carretera local que está prohibido entrar por esa carretera os camións de semejante tonelaje. Será por algo, si entra, non? Polo tanto, eu non sei por que vostede defende tanto a esa empresa. A todas. Non, eu non sei. Ojalá houbera máis para defender. Pero dígame por qué. Pola contestación ao Bloque Nacionalista Galego con referente ás aceras de Dimo, sigolle insistindo que eles teñen moita responsabilidade de que as aceras de Dimo non estén comenzadas. Comenzouse por arriba, estáse facendo en fases, pero certamente, hombre, non dicen públicamente para que botarlle a culpa ao alcalde, pero por o que eu vexo, el estuvo reunións co diputado do BNG na Diputación. Deixámoslo aquí porque temos que marchar á publicidade, de contado estamos de volta e seguimos falando de Catoira. Pois seguimos no Contrastes Catoira, aquí debate electoral en Canal Rías Baixas. Imos falar agora de economía, de emprego e tamén dos sectores productivos. Ten a palabra o candidato do Partido Popular e eu pregúntolle para a xente, por exemplo, da súa idade, que propostas ten o PP para xerar emprego na localidade, cando queira. A xente da miña idade o que necesita é oportunidades, poder crear empresas igual que todo o mundo en Catoira, e máis a xente que non é de Catoira, que parece, bueno, que excluímos en Catoira, o alcalde excluía de Catoira, entón, bueno, pois daremos a oportunidade de que veña a abrir empresas en Catoira. Entón, pois nós propoñemos baixadas de impostos, pero non así, baixadas de impostos, non, vamos a dicir que impostos, entonces queremos unha baixada do IBI, por exemplo. Bueno, ainda que o alcalde diga que o IBI non se pode baixar, o que hai que dicir ao alcalde, porque o dixo no anterior, é que isto vai nuns baremos, entonces o Concello dentro deses baremos é quen escolle a medida do imposto. Entonces, bueno, pois nós propoñemos unha baixada do IBI, propoñemos unha baixada do imposto de actividades económicas para atraer empresa, para que os novos, como a min, pois podamos montar empresas. Propoñemos a baixada do imposto de construcións e obras, tamén propoñemos a eliminación do imposto de plusvalías, por exemplo, e, bueno, e logo a baixada do imposto da basura, sobre todo se entran en plans, como, por exemplo, a idea de facer un plan de compostaxe para poder baixar ese imposto. E logo tamén gustaríanos falar, en canto aos impostos, pois, do tema de Sogama, porque con Sogama pasou algo moi curioso, xa que Sogama propoñía unha baixada do imposto se o Concello o solicitaba, que o solicitaron máis de 40 concellos de todo Pontevedra, e a verdade é que, bueno, o Concello, aínda que nós o pedimos por rexistro, que o solicitase para poder baixar a basura aos catoirenses, pois, bueno, non lle dou a gana de solicitalo e dixo que era ilegal. Vamos, é ilegal baixar os impostos á xente, entonces eu quero que eso se recorde no momento de votar. Ao candidato do PSD a PSOE, cando queira. Para dicirlle ao candidato do PP que os únicos impostos que subiron en Catoira e que son caros son impuestos a tasa de basuras, a de agua e o dos sumidoiros. E todo débese, todo, o canon da agua, o canon de vertidos e todo que recaudamos o Concello e que yo temos que ingresar ao PP en Santiago e o PP en Catoira e a Xunta de Galicia non fixo unha obra en 4 anos de sumidoiros e está cobrando a xente de Catoira un impuesto que lle temos que recaudar o propio Concello e despois enviarlo á Xunta de Galicia. E dicirlle que a recollida de basura para Sogama, o Ayuntamento de Catoira está un 30% máis barato do costo que lle corresponde. Polo tanto, o Concello de Catoira está cobrando un 30% menos
do que debía de cobrar, que lle beneficia aos veciños. E iso que dice o señor candidato do PP é que a rebaixa esa que di de Sogama, eso é para vender fume. Eso é para dicir, bueno, pois o candidato do PP que vaya ahora ao debate de contrastes e diga que o Ayuntamento de Catoira non baixa a tarifa de recollida de basuras, porque ese 9% que dice tal é meterse na autonomía municipal, unha empresa privada, unha sociedade anónima, dicindolle a un ayuntamiento que lle baixe os impostos ao Concello. Pero como unha empresa privada que está, diríamos, como socio na Turquía ou Fenosa antes, lle vai a dicir a calquera ayuntamiento de Galicia ou de España que baixe as tarifas de tratamento de basuras. Grazas, señor García. Vexo que a cuestión dos impostos tamén saiu ao debate. Podemos seguir falando se vostede quere, o candidato do Benega, por esta cuestión, ou reconducimos o tema á cuestión que formulaba ao comezo, que é o tema do fomento do emprego, o que vostede prefira, cando queira. Realmente iso teremos a oportunidade seguramente máis tarde. Ben, a cuestión do emprego, eu sei que as competencias que teñen os concellos pois son limitadas. De todas maneiras, nós imos pedir que se supriman ese límite de contratación para que os concellos poidan, efectivamente, contratar persoal, sobre todo relacionado cos servizos públicos para atender a necesidade dos veciños. Pero é certo que a situación do parque empresarial en Catoira é defectuosa. E tamén é certo que empresas emblemáticas de Catoira non se instalaron ali porque non era suficiente a extensión que ten ese parque empresarial. Non sei, algún día habrá que responder por que se empeñaron en facelo ali, cando agora a posibilidade de ampliálo é máis problemática, non? Pero nós queremos facer a primeira proposta realmente real, non? É dicir, realista, non? Que é o fomento do comercio local e de proximidade. É algo que se está demandando últimamente. Nós hai exemplo de algunha familia que en Catoira está producindo, e antigamente xa se teñen feito experiencias desa maneira, de que se producen verduras e hortalizas. É necesario que esas persoas teñan axuda, teñan para poder comercializalas xa non só nos supermercados propios de Catoira, senón incluso na hostelería, de tal maneira que poida haber máis persoas que se dedican a isto, porque isto ten unha relación directa coa parcelaria que seguramente falaremos máis tarde, non? Outro dos aspectos que nós creemos moi importante é apostar polas escolas do Obradoiro. Hai tempo que en Catoira non hai unha, hai que esforzarse, nós faremos todo o posible se a xente, se o pobo nos apoia, para recuperar estes oficios especializados na reparación e o mantemento, a reutilización e a reciclaxe que están hoxe moi demandados. E é certo que hai que poñer todo para conseguir esa escola Popular. Adiante. Bueno, a verdade é que o Concello de Catoira, para potenciar o comercio local, pois entrega bolsas. Entonces, igual hai outro tipo de medidas mellores que entregar unha bolsa para potenciar o comercio local. E aí é onde entrábamos no tema de antes, que son os impostos. Evidentemente, se botamos unha ollada, pois vemos que Catoira non lle quedan empresas, cando Catoira antes tiña máis postos de traballo que traballadores, e o Concello do lado valga, pois sobralle traballo e sobran empresas. De feito, moitísima xente de Catoira está traballando en Valga. Para poñer un exemplo, só nunha fábrica de aluminio que hai en Valga traballan máis de 50 persoas de Catoira, cando en Catoira casi non nos quedan fábricas que teñan 50 postos de traballo en total. Entonces, como é posible isto? Pois é posible pola xestión de 29 anos deste señor. Entonces, iso é o que hai que cambiar, é moi importante cambiar. O comercio local hai que botar unha man, no tema dos impostos, por exemplo. É importante baixar os impostos para que poidan abrir, para que poidan subsistir, senón marchan todos, é normal que se vayan neste concello. Entón, nós queremos, entre as nosas medidas está pois a creación dun viveiro de empresas, por exemplo, ou está tamén a creación dunha bolsa de emprego, onde o traballador pois é subvencionado pola Xunta, e, ese traballador dedícase a buscar ofertas de traballo para as persoas do Concello, para que poidan pois ter un traballo, que é o normal, é o que se necesita, creo eu, para poder formar unha familia, para poder coidar os maiores, é o máis importante, é o que menos temos en Catoira, traballo, é bastante increíble. Entonces tamén, continuando coa proposta que fixo Xan, en canto ás escolas taller,
pois gustaríanos reactivalas tamén, xa que coidaban o noso medio rural, o noso medio ambiente e ademais pois eran oportunidades para aprender, para mellorar e para a xente de Catoira, igual que os talleres, igual que os cursos, e igual que o traballo para coidar o entorno, por exemplo. Moi ben, pois é a quenda do Bueno, candidato socialista. voulle contestar aos dous primeiro, que desconocen absolutamente a normativa da Xunta de Galicia gobernada por o Partido Popular, onde proíbe pedirlle aos ayuntamentos como Catoira as escolas taller. Cando as escolas taller e casas de oficios dependían do INEM, do Goberno do Estado, Catoira foi o primeiro ayuntamento de Galicia en poñer esas escolas taller a funcionar. Por lo tanto, o do señor do PP, diríamos que o BNG non pode ir a reformar a normativa á Xunta, pero estos que gobernan na Xunta, que modifican a normativa, é que o Concello de Catoira poida pedir unha escola taller e unha casa de oficios. Sigo insistindo que o Partido Popular, o candidato do Partido Popular ten un desconocimiento absoluto do que pasa na actividade e que é imposible calquer superdotado que veña que en 2 meses sea capaz de propoñer algo para Catoira. E aparte deso, referente a que defender o Ayuntamiento de Valga, eu entendo perfectamente, usted defende o Ayuntamiento de Valga, defenda o Ayuntamiento de Valga, pero está defendendo unha empresa tamén, defenda cousas de Catoira, non defenda cousas de outros concellos, é o meu consello, que non sirve para nada, seguro. Pero que usted este falando dunha empresa de Valga, que foi a que lle fixo a lista, por o que vexo. Lle fixo a lista? Sí, sí. No, a ver, non se intenta facer un traxe. A empresa esa de Valga que usted fala, ten media lista da empresa de Valga. Non me diga que non, porque mitad do pueblo traballa na empresa. Se quero digo os nombres. Quenda para o candidato Se non digo os nombres. Grazas, señor García. Entonces, rematou o seu tempo. certamente que unha empresa económica, unha empresa veña a meterse en política en Catoira, pois non é normal. Grazas, señor García, que rematou o seu tempo e a quenda de novo do BNG. Ben, nós como para nós é un sector, digamos que é un colectivo fundamental e prioritario que é a mocidade para que non teña que marchar, sobre todo hoxe que a mocidade está preparada, pois eu creo que é importante tamén crear bolsas destinadas a que esa mocidade apoie proxectos de innovación para ver que se pode facer en Catoira cara ao futuro. A respecto do que dicía antes das escolas obradoiras, é dicir, eu creo que facendo sempre o mesmo non cambiamos as cousas, é dicir, porque a normativa este aí, hoxe pode estar, mañá non pode estar. O que sí é certo que hai que ter un proxecto preparado para... Eu, de verdad, entendo perfectamente que usted me volte a culpa de que non haya escolas taller ou casas de oficio de Catoira, pero diga que o PP, a normativa do PP non permite. Bueno, pero eu non, xa ve que non me molesta que me interrumpe. Eu non lle dixen que vostede fora o responsable. Eu digo que hoxe está así a normativa, pero mañán pode cambiar. Se mañán cambia e Catoira ten un proxecto para iso, pois a mellor é prioritario. 40. Polo tanto, eu non lle vou a responsabilizar a vostede, efectivamente, do que non é responsable. Pero eu digo que hai que apostar por esa vía e seguramente se poden cambiar as cousas. Pero hai unha situación que tamén é problemática, que entraría dentro deste capítulo, non que é o da débeda. Porque vostede fixe unha alusión antes, o BNG en Catoira leva tempo con unha máxima entre nós que é decir a verdade. En política, noutros aspectos da vida, incluso a mentira ten remedio, pero a verdade non a ten. Entón, nós as fontes que utilizamos son do Ministerio de Hacienda, é dicir, antes era do Partido Popular, o ministro, agora é do PSOE. A débeda está aquí... Eso que usted ten é falso, eso fixo usted. Eso é falso. Vostede pode, calquera persoa hoxe pode comprobar en internet a débeda viva do Concello de Catoira a 31 de 12 de 2017. Hombre, claro, pero estamos no 2019. Sí, pero é que é máis. Remate, señor Castaño. Despois terá ocasión de novo de... É o mismo. Espera, agardo un momento. Despois... Candidato do Partido Popular, non está...
continue de segundos e imos co Partido Popular. Pero quero dicir que esta é unha situación preocupante. Eu, na seguinte quenda, explicarei que se podría facer ou que faremos nós para mellorar esta situación. Partido Popular. Vamos a destapar unha das mentiras, porque di que o fixo el, pois mire, Poñan os dous gráficos ao lado. é do Ministerio de Hacienda, entonces é o mismo, señor alcalde. A mí parece moi ben. Ministerio de Hacienda, señor alcalde, por favor, a ver, me parece moi ben que usted defenda... Escoite, se mañán chove é culpa da Xunta, é culpa da Xunta se mañán chove. Aquel ministro que tiña o señor Montoro, pero a mí o que non me parece moi normal é que o señor do BNG defenda as políticas do señor Imos Montoro. deixar que o candidato do PP expoña os seus argumentos e despois imos con Oye, vostede. se mañán chove, é culpa da Xunta tamén. Deixamos que fale o candidato do PP. Ahora de Diputación xa non, señor García. Claro, da Diputación xa non é, non? Poñan Por os favor, dous gráficos. Continúe. Mire, tampouco, oiga, mira, o tema dos semáforos tamén, igual tamén era culpa da Xunta, pero mire, Ai, Dios nós mío, conseguimos Jesús. para Catoira, fíxese ben. Onde están? Van nos traer agora, van nos traer, coño. veo ali o xefe, Sí, estuvo ali con nós, Pero paseo por ali e dixo que os iba a poñer. Mire, Señor si García, non señor pintan García. nin os pasos de peóns que hai Señor García, na por rúa favor. da estación, Señor usted vai García, adiante do centro de salud, Señor García, e mire oiga. o paso Señor García, de non sei peóns e chame como facer que me faga caso. Señor García, A ver, home, Señor Señor García, voulle pedir que respete, tal como si vostede pide, que respecten os demais A a ver, súa mire, quenda, no, é que- voulle é que pedir xa que terminou respetemos o... No, eu non terminei Leva nada, 1 minuto e perdón, eu non 17 terminei nada. segundos, quedan ya ainda 50 segundos Eu non ao terminei nada, candidato. perdona, mira. Continúe. Sabes cal é o problema? O problema é que dime que eu teño 22 anos, pero o que é o neno pequeno aquí é usted. Eu non lle dixen que O que sei que lles vou pedir, vou pedir unha cousa, un momento, por favor. Un momento, por favor. O que lle vou pedir aos tres candidatos, xa a modo advertencia, é que non entremos en cuestións persoais, Claro, en descalificativos, 22 en anos, calquer teño diso este home que ten 22 cuestión que poida afectar ou faltar a respecto a calquera dos candidatos. Así que pídolles que o debate sexa proveitoso, sobre todo para os espectadores que nos están vendo e que supoño que estarán interesados en coñecer as súas propostas. Voulle dar, como estivemos perdendo tempo, voulle dar 20 segundos para que conclúa e escoitamos ao candidato socialista. Bueno, eu, para rematar, pois, xa que non me permiteu falar, pois, bueno, volvo ao tema dos semáforos. Conseguímolos, non diga que non, conseguímolos. E cando os vexa ali, pois, picarán os ollos, porque os conseguimos. Donde hubo accidentes, pois, nós conseguímolos. Fíxese, de feito, o paso de peatóns mal pintado, pois, xo borraron para facer un novo. Pois, mire, é unha victoria. Bueno, pois deixámoslo aquí, escoitamos agora o candidato do PSD, adiante. Contestarlle ao do BNG, porque leva 30 anos, igual que a min, no ayuntamiento, e na oposición, e dicirlle, e estos son números do Concello, que a anualidade teórica, por eso o leo, para que non haya ningún problema, a anualidade teórica de amortización no Concello de Catoira supón o 17,86% dos ingresos corrientes liquidados inferior ao 20% que establece a Hacienda para necesitar autorización para todo o que haya que facer, pedir máis préstamos ou levar adiante unha situación económica. Eso, nunha amortización de 10 anos, supón 1.186,13 euros ao ano, dividindo por os veciños que non teñen que pagar. Pero o que usted sempre di é que os veciños están endeudados. Os veciños non están endeudados, que están endeudados é o Concello. Endeudado nese tanto. Entón, serían 1.186. Pero neste momento, esa deuda vaise pasar aos 20 anos porque o Estado así o acordou, e iso vai supoñer 593 euros ao ano, en caso de que tuveran hipotéticamente pagalo os veciños, sería as cifras reales. E iso que dice usted de 5 millóns, eso é falso, absoluto e total. Usted está mentindo ou ten uns datos que lle deron mal ou os colle mal donde usted dice que os colle. Pero de todas maneiras, esos datos tenos no Concello, e no Concello nadie lle impide que o poida facer. Pero aparte diso, é que iso é unha cousa da deuda, é unha cuestión, unha quimera, porque o tema é que calquer veciño, para facer unha casa, ten que vir a un préstamo, porque senón non fai a casa, e pago en 20 anos, e métese dentro da casa e non dorme na calle. Polo tanto, todas as cousas que hai en Catoira de servicios, usted vai ao auditorio, sentas ali, este home tamén, traen a Feijóo, sentanse ali e tal, e máis eu, sento-me ali no tal, e caben 400 personas, e usted sabe que por ese auditorio pasaron máis de 60.000 personas en 4 anos. Escoitamos o candidato sentadas ali, veciños de Catoira. Escoitamos o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Eu entendo que vostede diga iso,
Non, entendo non, é que esa é a realidade. Cada un pode utilizar os argumentos. Ben, se minte a páxina do Ministerio de Hacienda, Pero que eu non calquera sei. veciña e calquera veciño pode consultar. De verdade é que eu non sei Ben, porque usted eu voulle- defende tanto Bueno, pero a eu vou- páxina de Montoro. Pero non é de Montoro, era de Montoro. Non, Agora non, é de Montoro. Agora non sei como lle chaman ao ministro, a ministra Perea do PSOE. Agora No. do PSOE. E os números Pero a non lei non cambiaron. lle dou tempo de Mire, cambialo. Vamos a ver, Continúe. 9 meses, é nada máis. mentira entón que nos orzamentos de Catoira para o ano 2019 figura no resumen de gastos para a deuda pública 363.518 euros. Vamos a ver, se isto é falso, se esta cifra Pero é esa falsa, cifra- eu digo como lle teño Usted dito sabe, en algún... eso que ten aí, non sabe que dan un superávit para o Concello de 300 e pico mil euros? Escoitamos o Que candidato quere? do Bloque. Pero estamos de acordo en que esta partida é así ou Non, non? sei, non creo que usted modificara ese papel, non? Pero- Efectivamente, bueno, claro que non o fago porque sería, vamos, sería... claro. Pero como é certo, traio aquí, é dicir, Pero se eso, acaso vostede pero me eso quere dicir que é é mentira. totalmente asumible Escoitemos- polo Concello de Escoitemos Catoira. o candidato do pero mire, BNG. E ten pero que eu- 20.000 Señor servicios García, funcionando. señor eu García, podo que nada do compartir BNG. con usted algunhas cousas. Mira, Claro. que é certo que as administracións públicas teñen que estar legadas. É certo. claro. Ou que pode. Claro. Unha cousa é endebedarse máis alá. Vamos ver, unha familia pode estar endebedada, pero se debe Por o eso- 165% por dos eso- seus ingresos, Por eso é eu estou imposible. dando Mire, estos datos que Señor usted García, quere tergiversalos. mire, A ver non se me que- comprende. non te- Escoitamos o Fágame BNG. caso dos meus Señor datos. García, que escoitamos usted o BNG, está que equivocado. sabe que se remata o seu Eu tempo. xa non lle digo que o faga con mala Dez intención. segundos eu sei se que remate. sí, espero que teña Sí, sí, dous sí. máis. Eu só sei que utilizo datos oficiais do Ministerio de Facenda. Se me enganan a todos os cidadáns de Catoira, de Galiza e do Estado. Na cifra, Quenda para- na cifra non. de endeudamento Ben, que usted dou É antes o momento- é No. falso. Señor García De- e señor Bueno, Castaño, pois, é o pode- momento Nos- de escoitar o señor Camaño, van 2 case 20. Adiante. Bueno, vamos continuar con propostas. Entón, nós para atraer empresas queremos pois bonificacións para esas empresas que veñan para Catoira para facer que sexa atractivo. Queremos bonificacións para as empresas que contraten máis do 50% de mulleres a traballar, porque, bueno, é unha medida real, non como a súa, que é repartir unha bolsa. Entón, bueno, queremos buscar convenios con empresas, queremos promocionar terreos para que poidan abrir empresas e para que o Concello sexa atractivo. Cando unha empresa ven ao Concello e lle di quero abrir aquí en Catoira, pois o Concello que lle busque uns terreos para que a empresa poida abrir en Catoira, xa que se abre esa empresa é positivo para os veciños, porque van ter traballo en Catoira para poder comprar, para poder vivir, para poder formar unha familia. Isto é todo un círculo, non sei se deu de conta. Queremos negociar concesións de terreo, como por exemplo, concesións de terreo como comunidades de montes, as cales, pois hai comunidades de montes que están de acordo, nós falamos co presidente da comunidade de montes de Dimo, e bueno, pois estarían de acordo en concesións de terreo para que abrisen empresas, porque todo o mundo sabe da necesidade do traballo en Catoira, traballo que non o hai, e non é culpa de que a empresa non lle queira a Catoira, ou que pense que a Catoira, non, é culpa da xestión que ten o Concello sobre Catoira, porque Catoira antes tiña máis postos de traballo que traballadores. Vamos, é que vostede mesmo debe sabelo porque traballou en Cedonosa, era apuntador en Cedonosa, entonces, bueno, pois ali había máis postos de traballo. ¿Apuntador de qué? Era apuntador. Apuntador usted está... Sí, insisto ya en que Apuntador- falemos de propostas, no, non de... Apuntador de Claro, qué, era un dice exemplo. ¿Usted qué é? Era Insisto un exemplo. a ambos Era- candidatos que falemos de propostas e non de cuestións persoais. ¿Usted de No, qué era vai? un exemplo, a ver, ¿Usted era de un qué exemplo. vai? Insisto yo aos dos No, candidatos. no, Centrémonos- é que eu coñecerá acabo de o- dicir Por que é suposto, apuntador. por iso estou dicindo Eu non sei tanto que a é un iso como de a outro, apuntador. que Claro, a ver, era nos o seu centremos, traballo, por favor, entonces. en cuestións de Bueno, interese da nosa audiencia. Vamos Eu traballei continuar. de peón, traballei do A ver, que vaya pero rematando. que é iso de apuntador. Déixeme continuar. Vaya rematando, que está a Déixeme piques de continuar. esgotar o tempo. Bueno, esas concesións de terreo para que esas empresas poidan abrir e para poder ter traballo real, non traballo de 4 comercios soltos, non, os comercios son necesarios, pero necesitas ese traballo real como en todos os concellos. Mire, Vamos con vostede, teño adiante. que contestarlle, Adiante, sí. porque insiste no do empleo, primeiro dicirlle que en Catoira é o tanto por cento do Salnés que menos parados ten. O sea que estamos por debaixo do baixo do paro de todo o Salnés e a comarca do Ulla. Polo tanto,
non sei que tanto existe, A ver o dato. é que non conoce Enseñe o dato. non conoce a Escoitamos a realidade de Catoira, Por favor. solamente ven co librillo e co estudillo, ben preparado, co librillo que lle prepararon, entonces, Preparei nuevo, son universitario, recorde. co Sí, desconocimiento, que ben. pero eu son, Por favor, eu son un adiante. apuntador. Continúe, Entonces, usted co desconocimiento que ten de Catoira, que en 2 meses non pode usted, por moito universitario, ao mellor, usted entra na universidade, pero a universidade non entra en vostede, me comprende o tema. Polo tanto, eso que lle digo, que a taxa máis baixa do Salnés é do Concello. Ten ainda un minuto máis, se quere seguir continuando con propostas, igual, xa está. pois daquela continuamos e seguimos escoitando o candidato do bloque. Ben, hai un apartado neste bloque que a nós nos gustaría, pola importancia que ten, recalcar, non? Que sería a Romería Vikinga. A Romería Vikinga sabemos todos que ten unha proxección e que leva unha proxección de Catoira a nivel nacional e internacional, pero que nós pensamos que tamén quere unha reestruturación, quere un novo impulso, verdade? Ten que haber actividades arredor da Romería Vikinga ao longo do todo o ano, a partir de centros de interés. Pois eu poño, por exemplo, a Rosalía de Castro, non? Que ten un poema que fala das torres vikingas. Entón, a través deses centros de interés, pois que haxa para distintos colectivos actividades ao longo de todo o ano. E é certo que facendo sempre o mesmo, vanse conseguir sempre os mesmos resultados. Que podemos facer entón para mellorar a organización da Romería Vikinga? Pois nós temos unha cousa moi clara, que é falar con todos os colectivos culturais que hai en Catoira, desde músicos, escritores, da hostelería, asociacións de distintas entidades, é que nos propuxeran recoller as súas propostas, porque nós pensamos que non só pode ser a Romería Vikinga un éxito de público nese día, que sí que é certo que o é, pero ten que ser tamén ao longo da semana e ao longo de todo o ano. Ese é un esforzo que temos que facer entre todos. Hai que recoñecer que é un éxito de persoas que veñen a visitarnos ese día, moi potente seguramente, pouco comparable con outros, pero nós temos que facer un esforzo a maiores para que esa xente non só veña ese día, senón que veñan toda a semana, que deixe xere riqueza en Catoira e que ao mesmo tempo tamén veñan durante todo o ano, porque as torres ten que ser o centro o neurálxico arredor do cal haxa moitas actividades e sea o centro, digamos que dinámico e motor da economía tamén en Catoira. Moi ben, pois escoitamos agora de novo o Partido Popular, entramos xa na recta final desta parte do programa, un minuto para cada un e marchamos á publicidade. En canto á Romería Vikinga concordamos, estamos totalmente de acordo co que dixan, pero bueno, nós aclararíamos que non é un día o éxito, é unha hora, porque prácticamente nunha hora a xente entra e escapa toda a correr. Entonces, hai que traer algo máis para a Romería Vikinga para que esa xente se quede. E nós, bueno, pois nós propoñemos 4 días de Romería Vikinga, máis o desembarco vikingo domingo. Propoñemos unha feira medieval, que sería medieval vikinga, porque concellos como Pontevedra ou como Noia teñen unha feira medieval con postos medievais e nós non a temos, pois estaría moi ben. Logo propoñemos o teatro. O teatro queremos que sexa para a xente de Catoira, feito pola xente de Catoira, non ter compañías de fora, porque temos unha escola de teatro en Catoira, entón vamos a utilizala, vamos a dar protagonismo e vamos a dar a oportunidade de que fagan ese teatro. Propoñemos concertos de noite, e non concertos de noite na praia, sino recuperar a verbena, porque, bueno, a xente maior tamén ten dereito a disfrutar un pouco da vikinga, porque se empezamos a contar a xente de Catoira que disfruta da vikinga, é que quedamos nun porcentaxe moi baixo. Grazas, señor Caamaño. Imos co señor García. Ten por diante un último minuto para falar destes asuntos. Sigo dicindo que é un desconocimiento absoluto por parte da oposición. Saben que hai máis de 7 días de festa alrededor do primeiro domingo de agosto, que é onde hai congresos, onde hai teatro, onde hai música, onde hai mercadillo, onde hai todo o que poda haber, que hai gastronomía, que hai todo o que poda haber alrededor da festa da Romería Vikinga. Pero aparte, non solamente, é que estamos situados en Europa,
Estamos situados en Europa porque pertenecemos ao camiño dos vikingos, que celebramos congresos, que estamos constantemente celebrando cousas en Catoira, e que somos o referente de Galicia para os estranxeiros. Non é que non conozcan, é que descubren Galicia en Europa gracias a Catoira, gracias aos vikingos e gracias ás actividades que se fan desde o Ayuntamiento de Catoira. Por lo tanto, é un desconocimiento absoluto da oposición. Señor García, imos co BNG. Un minuto. Ben, o do descoñecemento será, aquí ninguén negou a importancia da romería. Outra cousa é que, repito, facendo sempre o mesmo, obtéñense sempre os mesmos resultados. Foi algo que asistindo a un curso de directores, dixo un inspector e a min quedoume grabado. É dicir, facendo sempre o mesmo, obtemos sempre os mesmos resultados. E non nos podemos conformar. Non nos podemos conformar cos resultados que está aí. Porque é certo que hai unha opinión mayoritaria entre o pobo de Catoira que a romería vikinga debería, digamos que deixar máis entre o sector da economía. Entón, hai que modificar algo, hai que modificarlo. E para iso, a mellor forma é consultar con estes todos colectivos que nos poderían, aparte, non é nada negativo achegarse a eles para escoitar as súas propostas e despois recollelas se son positivas, que seguramente son, é dicir, non é o problema ese non é o problema. Grazas, que señor candidato, temos que marchar a publicidade, de contado seguimos falando de moitos máis asuntos que ainda temos pendentes por abordar, pausa mínima e de contado estamos de volta. Pois entramos xa na recta final deste Contrastes Catoira. Agora voulle propoñer os distintos candidatos que nos falen pois de diversos asuntos que de seguro han resultar de moito interese para os veciños e veciñas da localidade que protagoniza este debate esta noite. Imos falar de políticas sociais, de demografía e tamén de atención ao rural. Imos saber que propostas teñen as distintas formacións aquí representadas e comezamos polo candidato do PSDG, o señor García. Cando queira pode comezar a falar. Que propostas temos? Sobre as cuestións sociais, sobre a atención aos veciños do rural. Eu poderíame, non solamente as propostas, porque como eu goberno... O que vostede considere como eu goberno, eu tendría que ter 90 minutos máis para dicir o que facer balance do que rematou. Eu solo o que se fai no Concello de Catoira. Pode facer balance do feito ou do que quere facer. Pouco hai que inventar, a xente de Catoira está contenta cos servicios que ten no Concello de Catoira, tanto en servicios sociais como principalmente porque que me digan estes señores da oposición algunha cousa que o Concello de Catoira non toca en servicios sociais, por exemplo, e despois eu podo contestar, porque se leo todo aí o que teño aquí, pois é tal. En tema cultural, algo fora de ser, desde congresos internacionales sobre cannabis, sobre cursos, diríamos, da universidade en Catoira internacionales, como pode ser o tema do Congreso Internacional de Piragüismo, que o facemos cada 2 anos, unha cantidad de cousas culturales que serían innumerables, non? Pero tamén despois os apoios a todas as actividades que hai en Catoira, como pode ser o piragüismo, con casi 2.000 euros todos os meses que se lle ingresan na cuenta do piragüismo para que funcione, o edificio que se fixo, pois a escuela de fútbol tamén ten un ingreso determinado, ainda acabo de entregarlle casi 500.000 euros en vestuario, a escuela de teatro, a escuela de música, o convenio ca banda de música que tamén alcanza uns 8.000 euros tamén anuales. E, bueno, eu xa lle digo, non me chegaría o tempo de todo o programa para dicir as cousas que facemos no Concello de Catoira. A ter despois máis tempo para poder seguir expoñendo os seus argumentos. Agora, quenda de novo para o BNG, adiante. Ben, é certo que, claro, se está gobernando, pois, lóxicamente, a vostede exíxenlle e, ademais, se presentou para iso, e quen goberna ten que facer cousa, non? Pero, bueno, a mí o que me sorprende é que non esteamos abertos, ou esteamos abertos, a mellorar o que se fai. É dicir, esa posibilidade debe quedar sempre aberta, e sempre é posible mellorar. Todos os días estamos mellorando. De todas maneiras, hai un ten que asumir os seus, e recoñecerlle tamén os éxitos,
Eu non son dos que digo, e acórdome que dixen o mesmo no anterior debate, e volvo a decir aquí, eu non son dos que digo que todo vai mal en Catoira, non, é unha mentira iso. Porque non seríamos honestos con nós mesmos nin co povo de Catoira. É dicir, hai cousas que se fixeron ben, hai cousas que nós faríamos de outra maneira e hai cousas que non faríamos. Por lo tanto, eu non vou a ser aquí o que diga que todo vai mal. Agora, que a posibilidade de mellora é moita, tamén é certo que o digo. Entón, tamén debe asumir a veces o negativo, non? E non fuxir del. Por exemplo, dentro deste bloque había un apartado que é transparencia. Sí, que falaremos, se lles parece máis adiante, agora centrándonos no asunto das cuestións sociais, das nas políticas cuestións sociais, eu creo que un dos programas que temos nós aquí e que sería moi importante para as persoas maiores sería a posta en funcionamento do plan Xantar na Casa. Que hai persoas que por diversas razóns teñen unha mobilidade reducida ou que as persoas que viven están con elas están traballando e non poden, pois eso sería un programa, por exemplo, sí que sería unha forma de axudar a esas persoas. Pero tamén é certo, e o enlazarei despois con outro apartado, que debemos reducir os gastos innecesarios. E os gastos innecesarios debemos adicalos a axudar aos maiores. E axudar aos maiores pode ser, por exemplo, dedicar esas partidas que despois citarei, a axudarlle a pagar, por exemplo, a calefacción cando no inverno pasan frío, ou axudarlle a pagar a factura da luz para que non teñan que cortar a calefacción. Iso sí que é unha forma de axudar as persoas maiores. Candidato do Partido Popular. Na axuda aos maiores, pois concordamos moito co BNG. Entón, nós traemos unha proposta que nos parece, bueno, xa que se di que tomamos todo de Valga, pois vamos tomar algo de outro concello, por exemplo, de Vilanova, que teñe unha proposta moi boa, que lle gusta moito aos veciños e funciona moito para as persoas maiores, que é un autobús de 9 plazas, que, bueno, vai circulando polo concello e vai permitindo que as persoas maiores que non poden desplazarse, pois poidan vir ao centro médico, que hai moitos problemas en Catoira, poidan vir a comprar, aí si se beneficiaría o comercio tamén, porque cando pasa o autobús, por exemplo, por parroquias como Avalo, pois ese autobús marcha para Vilagarcía e todo o mundo vai comprar a Vilagarcía. Pois con un autobús pequeno para que a xente poida desplazarse polo concello, unimos as parroquias e permitimos que a xente compre en Catoira, merque, e, bueno, pois darlle un pouco máis de vida a Catoira, porque hai xente que vive, por exemplo, en Quechopeiras, que a Catoira, pois, ao centro debe baixar moi pouco, pola distancia, por exemplo. Entonces, esa é unha das nosas propostas. E logo, pois, gustaríame explicarlle algo, pois, ao Partido Socialista, que é que para conseguir hai que pedir. Entón, se queres conseguir algo, pois, tes que ir petar a porta da Xunta. Entón, no tema da axuda ao maior, hai unha lista de espera en Catoira moi grande, e se queren conseguir horas para esas persoas, pois hai que ir petar a porta da Xunta, hai que molestar a conselleira e dicirlle: Fabiola, necesitamos horas para Catoira, porque Valga, por exemplo, ten todos os maiores atendidos. Entonces, necesitamos o cuidado dos maiores e darlle un bo trato ás persoas maiores. E logo, bueno, pois darlle tamén algo de diversión tamén ás persoas maiores, pois, por exemplo, utilizar os locales sociales que temos en todas as parroquias, pois para cursos, para campeonatos, para un poquinho de darlle un pouco de vida, porque se vamos, por exemplo, por Coaxe, ali vemos nunha marquesina un montón de señores maiores que están xogando e disfrutando, pois as persoas maiores tamén queren divertirse, pois hai que dar tamén algo deste estilo. E, bueno, logo, convenios con asociacións, como, por exemplo, asociacións como Amigos de Galicia, para axudar as persoas de maiores que están, pois, en malas circunstancias, pois, para botarlle unha man e para que poidan mellorar a súa situación. Grazas, seguimos co candidato do PSDA, seguimos falando Bueno, dicirlle ao señor do BNG, ao concelleiro do BNG, que todo eso de xantar na casa está superado por o Concello de Catoira. Calquera persona que necesita comer, e eso o Concello de Catoira, nin o alcalde, nin o equipo de goberno anda poñendo letreiros do que fai desas cousas e a quen lle dá axudas e a quen non lle dá, porque non é normal. Eso existía antes co padrón de beneficencia, cando eu entrei no Ayuntamiento no ano 79 como concelleiro, e que suprimimos ese padrón de beneficencia, que era, diríamos, denigrante ter ese tal. E toda persona que necesita comer na casa en Catoira, vai unha persona para facerlle a compra e para cociñar e o que sea. Por lo tanto, ese servicio e moitos máis, o da calefacción, precisamente, non se queixan nin salen de queixas en Catoira porque non ten calefacción ou non lle cortan a electricidade, porque o Concello de Catoira paga recibos de Fenosa para que non lle corten a corriente e teña calefacción. Por lo tanto, eso está superado, pero superado e despois todo o que dice aquí o do PP, que me ven as empresas privadas
que se dedican a facer beneficencia, como son Amigos de Galicia, que o Concello de Catoira non está de acordo con eso. Quen ten que prestarlle os servicios aos veciños son as institucións, non as asociacións particulares de religiosas ou que sea. Quen ten que facerse cargo da xente que necesita son as institucións, ou a Xunta de Galicia, ou o Ayuntamiento, ou o Goberno do Estado, pero non ningunha asociación particular que se dedican a eso, e non sei por qué, porque se dedican a eso. Habría que preguntarle, non? Porque se dedican a esa beneficencia, diríamos. Por lo tanto, todo o que se fala de servicios sociales, o Concello de Catoira está a siglos de todos os concellos da comarca. Perfecto, completou o seu tempo, escoitamos de novo o Bloque Nacionalista Galego. Ben, eu hai outro tema, que algún outro queda pendiente, pero dous sobre todo que queremos poñer en riba da mesa, non? O tema da transparencia e despois o... Iremos na seguinte rolda, falaremos xa da cuestión da transparencia, a non ser que xa non queira referirse a máis cuestións de políticas sociais. De políticas sociais, se eu, por exemplo, coincido co candidato do PSOE que ten que ser os servizos, teñen que ser, nós defendemos servizos públicos e de calidade. Claro. Outra cousa é que eu xa non comparto o de que está todo superado en Catoira, pero bueno, iso, se el ten a súa percepción así, pois, bueno, é unha opinión persoal. Creo que é un pouco exagerada, pero cada un é responsable do que di, é dicir, superado por todo, pero bueno, creo que hai programas que sí son importantes, creo que os maiores teñen aínda deficiencias en canto á atención, e que non debemos ser tan soberbios e ver que hai sempre cousas que facer e hai cousas que podemos ofertarlle a este sector, que, por certo, é un dos máis vulnerables, non? Pois agora escoitamos ao candidato do Partido Popular e xa rematamos coas cuestións de políticas sociais e na seguinte rolda falamos xa da cuestión da transparencia. Adiante. Na política social, pois, bueno, gustaríame falar da baixada de población, porque a baixada de población en Catoira é bastante grande, e a verdade é que a maioría da población baixe de Catoira, sobre todo os mozos, porque aí influe moito o tema do traballo, ao encontrar traballo noutros lugares, marchan e quedan a vivir fora. Entón, tamén nos gustaría crear programas como, por exemplo, de alfabetización digital, xa que ora as novas tecnoloxías pois utilícense moito en Catoira. A verdade é que dende a xente máis nova ata a xente máis maior utiliza as novas tecnoloxías, o cal é algo, bueno, bastante positivo, e queremos darlle pois uso para as persoas maiores e máis para os nenos. Como cursos nas TICs e en áreas de tecnoloxías, pois iso estaría moi ben a través das redes sociales, a través das novas tecnoloxías. Gústanos tamén unha proposta bastante boa, onde nos puntos clave do Concello, máis nas dependencias municipales, pois hai unha rede de wifi gratuita tamén, gústanos bastante, esa proposta que ten concellos como Vilanova tamén, por exemplo, ou a fomentar a creación dunha gran rede social para o Concello de Catoira. Así evitamos temas como o da transparencia, porque xa falaremos dela agora na seguinte pregunta, pero, bueno, este Concello é o máis opaco que hai, entonces, bueno, con este tipo de medidas, pois, poderíamos facer algo máis visible para a xente, darlle oportunidades de que coñezan como verdadeiramente está o noso Concello. Moi ben, pois escoitamos agora o candidato do Partido Socialista, pero xa seguimos avanzando no debate, se parece falamos da cuestión da transparencia, preguntarlle como ve a cuestión da transparencia, pode contestarlle tamén agora. Acaba de falar xa. Preguntarlle como fomentar a transparencia no Concello. É que desconoce tanto a situación de Catoira que non se dá conta que hai unha aula CEMIT, Sí, claro que sei. Donde, bueno, pues entón non diga o que dixo, porque donde todas as mañáns se están dando cursos principalmente para xente maior, e se utiliza para introducir para introducir a xente tal. E o que me fala da transparencia, eu, en fin, non me dá risa, porque entonces tendría que dicir da transparencia nos concellos do Partido Popular. Non hai non hai 2 meses que este señor me visitou no concello. E me visitou e me dixo, oye, a ver, por favor, hombre, se me das as actas de hai 4 anos do pleno, máis da Comisión de Goberno, porque a miña compañeira, como non viña aos plenos, eu non debe telos e tal. E, bueno, eu dinlle
Figúrese usted Mal, mal, a cantidad mal. que non era nin concelleiro, que non tiña por que darllos. Pero figúrese vostede que eu dinlle miles... Por que non me dá os presupostos a Vicky? Miles e miles de páxinas. Primeiro, é que usted non sabe por onde anda. Primeiro, usted pide a liquidación do presupuesto do 2018, donde o presupuesto aínda está en plazo... eu pedín o 17. Non, señor, usted ten ali un papel, O 17. equivocaríase, do 2018, pero aparte que non... Se o 18 non estaba aínda. Aparte falar que non hai por que darlle a vostede. Vostede tuvo un momento Había que que darlle non a todos os catoirenses. precisamente que non estaba en Todos, Catoira, os o do veciños. 2017, como usted non estaba en Catoira, que estaba en Santiago facendo pinitos para vir de candidato a Catoira ou a Rianxo, me comprende... Non se pone nervioso, a ver, non se pone nervioso. Deixamos que o candidato... Peñitos en Santiago, por favor. Vostede tuvo, Señor todos Camaño, os deixamos que ciudadanos tuveron remate. o presupuesto do 2017 á súa disposición para velo como sempre pasou. O sea que non hai ninguna diríamos, inconveniente en que usted, cando este liquidado o presupuesto do Vaya 2018, pode velo. Punto. Moi ben, pois escoitamos agora ao candidato do BNG sobre a cuestión da transparencia. Ben, a transparencia non é unha palabra só para pronunciala, verdade? É tamén para practicala. Entón, a transparencia non é só dar papéis e información. O proceso de selección da praza do Forma administrativo... parte o de darlle papeles como se lle dou a usted durante 30 anos, que leva no ayuntamiento. O que pideu. Punto. Pero non, eu dixen que non é só iso. Bueno, pero será algo máis, pero eso tamén. Imos escoitalo. O proceso Eso tamén. de selección da praza administrativo foi unha auténtica falcatruada. Falcatruada é unha palabra galega que ten un significado. Foron os opositores que denunciaron ese proceso. Decía nun medio de comunicación que denuncian la falta de transparencia en la realización del sorteo del temario del Concello y el Concello habla de normalidad. Ben, nós faríamos aquí outra, actuaríamos de outra maneira, non? Primeiro foi unha praza reconvertida dun operario. É dicir, quen se xubilou, quen xenerou esa praza era un operario. Nós pensamos que ese operario era máis necesario que esta praza creada a medida. Cando se cerrou o prazo de admisión, no momento que se sabe que hai persoas que teñen dereito, persoas que foron concelleiros, sí que teñen dereito a presentarse, como non van a ter. Pero teñen dereito todas as persoas... Igual que concelleiros, compañeros Todas as persoas de Catoiro teñen dereito a que se lle trate con igualdade? Sí. Entón, cal era a situación? Que faríamos nós? Pois nomear un tribunal que non tivese relación ninguna con ninguna desas persoas, e era facultade súa. E despois, mire, eu podo explicarlo por experiencia. Eu aprobei unha oposición en Andalucía e a mí sacaronme de todos do bombo onde estaban todos os temarios, os temas sacaronme un. Eu non entendo por que se sacaron, que foi o que denunciaron os opositores, por que só se sacaron 6 de entre todos. É dicir, eu para ser un bo profesor de educación física non me dixeron, chega con saber 5 temas, ou 2. Candidato do Partido Popular. Despois seguiremos falando. O BNG pedíndolle ao Partido Socialista que faga un tribunal para escoller alguén de forma xusta, pois bueno, eu creo que pide demais, porque eso, vamos, é imposible. Entón, isto é como podemos falar aquí do tema dos traxes, xa que el se meteu na miña lista, pero bueno, eu non vou caer nestas cousas porque eu creo que viñamos aquí a propoñer. Agora toca falar de transparencia. Claro, aí está. Entón, vamos a falar deste tema. Entonces, a mí gustaríame, por exemplo, unha declaracións de bens públicas de cada político que hai no Concello. Por exemplo, estaría bastante ben para saber os bens públicos, todo canto ingresa, pois cada político dentro do Concello, non sei se estaría disposto o Concello a facelo para a seguinte legislatura, pois eu pola miña parte estaría disposto, estaría moi ben eso. Despois, tamén, en canto á rede social que falamos antes, ou na páxina do Concello, estaría ben tamén poñer en que se gasta, como se gasta, que se compra, que se vende, e todo o tema que fai o Concello. Tamén estaría moi ben para que toda a xente se enterase, que está moi ben darme a min papeles, eso está moi ben, ou darllos a Xan, pero que todo o mundo debería ter a oportunidade de ir ao Concello e pedir un papel, sin ser necesario pasar por controles para ver o alcalde. Non é necesario pasar por unha muller que chame arriba, que fale co alcalde para ver se o alcalde o quere atender ou non o quere atender, porque todos os concellos deben ter a porta aberta para a xente petar e entrar para dentro, porque para iso é o alcalde de todos. Pero como dixen antes, aquí non hai un alcalde para todos, hai para uns e para outros non.
Por eso, nós decimos que Catoira somos todos, e non só os amigos de uns ou os enemigos de outros. Bueno, pois falamos de transparencia. En primer lugar, Catoira, somos todos, usted ten que dicir mitad de Catoira, menos, xa por non dicir nada. Centrémonos na cuestión da transparencia, por favor. No, pero estamos falando disso, estaba dicindo de que os veciños cando veñen ao Concello, pois tendrán que preguntarlle está o alcalde, oye, chaman por teléfono e tal, igual que fixo el, suba e tal, ao momento. O outro día, pois, tiñamos o veu Feijóo a Catoira, veu a pedir, tiñamos o auditorio ocupado, tuveno que desocupar para que a petición deste señor estuvera no auditorio Feijóo en Marrueda. Eu creo que eso pois, é forma de actuar, non facemos ninguna oposición á oposición, senón que pois, facilitamos que a xente faga oposición no Concello, o sea, que así ven sendo desde hai 30 anos. Para a parte da transferencia, o que me está dicindo do BNG, sabe el perfectamente que o tribunal, eu non estaba no tribunal, ningún político estuvo no tribunal, e había xente de fora de outras administracións no tribunal que foron os que levaron adiante esa oposición. Por lo tanto, eu non teño nada que ver se saleu unha persona ou saleu outra, eu supoño que saleu, e así foi, a persona que mellor fixo o examen. Eu creo que, sinceramente, Juan, eu creo que esa política de botar basura ao alcalde, hasta por eso, pois eso non sirve para nada. Non sirve para nada porque o que fixo ruído foi un señor de Marea, de Santiago, que estaba ali acompañado por ti, ou acompañado ti del, ou el de ti, e veu a armar lío a Catoira por o tema da plaza. Entonces, porque non saleu el, se salira el, pois non había lío ningún. Claro, e ti sábelo, a verdad, o que dicías antes da verdad, é conveniente dicirle sempre. Non valerse da media verdad para queimar o alcalde nin deixar quedar mal o ayuntamiento. Esa é a transparencia. A transparencia tamén é iso, é dicir a verdad, como dicías tú antes, non é dicir medias verdades. Moi ben, pois escoitamos de novo a verdade enteira é que vostede non estivo no tribunal. Claro. Iso é verdade. Pero a cuestión é que aquí este é un claro exemplo de portas xiratorias. Se hai pouco se criticaba ou se exixían responsabilidades a Soraya Sáenz de Santa María porque vai traballar a un despacho de abogados acabando de ser, pois eu creo que formar parte do grupo municipal de goberno do PSOE durante anos e rematar aos 15 días sendo traballador funcionario, eu non cuestiono a capacidade, pero nin del de ninguna. Lonxe diso, usted sabe que el dimiteu con antelación. Antes. Mire, é o único que lle digo é que... sabe que usted yo foi a dicir el de que el se iba a presentar. Na acta de cualificación do segundo exercicio figura a protesta de todos os opositores... Do de Marea, do que estaba contigo. Non, de Marea... O que se presentou ali a... Mire, a imaxe que quedou de Catoira foi negativa. Afectou gravísimamente, sí, é certo. Hai que recoñecer. Ten un barómetro usted para saber esas cousas? Bueno, pero circula entre os opositores e as opositoras, que é certo que teñen... É difícil iso. Que non é o máis transparente. Se salira o de Marea ou outro do BNG non pasaría nada. Eu digo que se saísen os temas de entre todos, sería moito máis transparente. Se o tribunal non fose, mire, o secretario é militante, porque non, se é aquí, o secretario do tribunal... O secretario é un funcionario. Pero é militante do partido que... Veu o carné, sabe se é militante? O opositor que ten a praza é militante tamén. Pero, bueno, mire, a transparencia non é solo, non se debe exigir solo ás administracións públicas, incluso aos partidos políticos. Por exemplo, o PSOE tuvo unha boa oportunidade para fazer un bo labor social cando vostede se presentou. Se os cartos que se gastaron nesa presentación se dedicara a un labor social ou incluso a axudar a outro... Pero vostede ainda se dedica a gobernarlle a casa aos demais? Non, pero eu digo que afortunadamente a xente de Catoira xa nin se compra nin se vende por 2,50 euros.
Nós fixemos unha presentación moi humilde Remate. nunha cafetería, un restaurante onde cada un pagou a súa auga ou invitou a veciña ou a amiga ou amigo. Imos xa Usted coa é un última fenómeno. intervención. Usted é un fenómeno. Imos xa E coa os última demais intervención son do un Partido pano. Popular a conta da transparencia. Bueno, a min tamén gustaríame facer fincapé na importancia dos papeles, porque está moi ben que dé papeles, pero por que cando pedimos, por exemplo, as contas da romería vikinga non nos las deron? Eso, entonces, vai nos las dar algún día? É que usted non está legitimado. É que tiñas que dar a todos os veciños. Usted tense que dar conta, usted tense que dar conta que non é Señor concelleiro aún. Estou falando Ten eu. que conseguir ser concelleiro, que Imos ainda non escoitar, é. señor García, imos escoitar o A ver candidato se me do compre. Partido Popular. Vostede non non está entende... legitimado. Señor para García, imos escoitar o candidato do Partido Popular. E vostede non entende que a miña proposta é que lle hai que dar a todos os veciños que o queiran ver. Que non entende. Pero Que me dá igual que sean concejales ou non. Que me dá igual. pero é que usted, se un señor veciño quere García, velo, pois si- que poida señor velo. García, Si usted cando señor meteu García, aí non usted está cando no Tenme queda do de algo, palabra. tenme do algo. Agáchame. Señor García, ainda non señor está García, empadronado en por favor, Catoira. esa Señor mentira, García, esa é señor mentira. García, non está na quenda de palabra. Eso é mentira. Adiante. Vivo no Rúa da Estación número 22, cuarto B. sí, Por si cruza- quere pasar algún día. Cruzando o puente. Despois de tomar esas augas no balneario ese que di que fixo, Continúe falando ese da- balneario, se cruzando quere... a ponte Por de- certo, Continúe onde está falando- o balneario? Cruzando Bueno, a ponte se non de- falamos de transparencia, damos por rematado este bloque. Continuamos Porque queda un transparencia, minuto. Continuamos a Eu transparencia. tería alguna proposta, sí, aí. Continúe. Entón, bueno, eu fago fincapé na importancia dos papeles, porque hai algúns que se dan, pero hai outros que non. Aí xa hai que ser concejal, non? Pois non é así, non é así. É todo para todo o mundo, porque, repito, Catoira somos todos, libertade para todo o mundo. Non queremos agachar nada a nadie. Ben. Bueno, pois Eso chegados diga yo aos seus chegados compañeros de a distintos este ayuntamientos onde goberna o momento, PP. señor García, chegados a este momento Que importa a mí do eso? faladoiro, temos que deixar aquí, imos coa parte final do programa, no que cada un de vostedes se ten que dirixir aos espectadores de Canal Rías Baixas, aos seus veciños e veciñas, pois para lanzarlle a mensaxe que consideren máis oportuna. Lembrolles que non está permitida ningún tipo de alusión a calquera dos seus contrincantes, é dicir, é unha mensaxe limpa, sen ningún tipo de referencia ao resto de persoas que forman parte deste debate, e no que tampouco hai opción de réplica. Ten a palabra, por ser a forza menos votada nas eleccións de 2015, o candidato do Partido Popular. Ten por diante un minuto. Vivimos nun concello onde estamos olvidados, onde non hai traballo, onde a xente se ten que ir e onde estamos dentro dunha caverna mirando cara á parede mentras certas persoas nos fan sombras. Necesitamos luz, e esa luz para nós é o Partido Popular. O Partido Popular trae a luz para sacarnos desa caverna, porque tenemos un equipo formado, un equipo inteligente, un equipo traballador, un equipo de maiores e de novos, que mirará para os maiores e para os novos, porque son o noso presente e serán o noso futuro é o noso pasado, porque os maiores trouxernos aquí e os novos continuarán levándonos por todo o mundo adiante. Por iso queremos unha Catoira libre, unha Catoira para todos, unha Catoira onde o Partido Popular leve aos habitantes de Catoiro á igualdade. E por iso, quédame dicir que Catoira somos todos. Moi ben, pois é agora o momento de escoitar a intervención final do candidato do BNG a que le tamén a súa cámara. Ben, o BNG ten as ideas claras para Catoira. Catoira ten moitas potencialidades e para desenvolvelas é necesario centrar a xestión e as prioridades nas necesidades reais da veciñanza. Teñen que ser novas persoas as que se enfronten estes proxectos. Nunca foi tan necesario o cambio que lle dé a Catoira o impulso que xera ilusión contagiosa, unha Catoira con futuro para vivir e traballar, na que a mocidade non teña que emigrar. É necesario transformar a apatía en ilusión, o desleixo e a desgana en iniciativa e creatividade, o escurantismo en transparencia, o amiguismo e o enchufismo en xustiza e igualdade. O BNG quere escoitar aos veciños e veciñas de Catoira e liderar este cambio. É necesario un concello participativo, transparente e democrático, que garanta a igualdade de oportunidades para todas. Un concello con iniciativas, un concello solidario e que defende o medio ambiente, un concello feminista e feminino. Estamos preparadas para iso. É un reto posible e ilusionante. Temos un equipo preparado e solvente. Grazas a quenda agora do candidato do PSD-PSOE a que lea a súa cámara. Bueno, eu empezar por o que dicía o do Partido Popular. Lembrole que neste momento non pode facer alusións ao resto, só é lanzar Pero unha non, mensaxe. sí, pero neste eu momento non se tamén pode, é só lanzar unha podo. mensaxe A mensaxe é ás que veciños e se veciñas. demostra que en Catoira, digo, non solamente se marcha a xente, porque tamén chega xente xoven como a que teño enfrente, e polo tanto a xuventude en Catoira é unha xuventude preparada, temos futuro con esa xuventude, certamente
o que di o BNG de oscurantismo... Insisto en que non pode facer referencias ao resto de formacións neste De momento. oscurantismo e todo eso, pois non é unha realidade. En Catoira el sabe ben, bueno, Catoira é exemplo de moitas cousas e seguiremos dando exemplo en Galicia e incluso en Europa do ben facer de Catoira. Está demostrado con premios, con cousas que lle dan ao Concello de Catoira en cantidad de xestións. Grazas, señor García, rematou xa o seu tempo, era tan só un minuto, ao mesmo tempo que tiveron os seus compañeiros candidatos. Pois ata aquí chegou este debate electoral do Concello de Catoira. Quero lle agradecer aos tres representantes hoxe aquí presentes que tivesen a ben participar e que achegasen as súas propostas e as súas ideas aos veciños e veciñas da localidade. Grazas por vir ao Contrastes. Nos marchamos, non sen antes lembrar as vindeiras citas que temos programadas pros distintos concellos da nosa contorna. Mañá mesmo, mañá martes, será o Concello de Lousame o Concello convidado. O mércores o Concello de Barro, o xoves Moraña e o venres o Concello de Rois. Vémonos mañá no Contrastes Lousame. Graciñas, adeus.